Novas xornadas de competición no marco da Futgal. Na preferente, o Cidade de Ribeira e o Puebla buscan os mesmos obxectivos contra o S Depol e o Cultural Maniños, mentres que na primeira Futgal os equipos barbanzans loitan por saír das zonas baixas a excepción do Unión, quen loitará por seguir ascendendo no top 3. Tras unha 11ª xornada chea de baixóns, os equipos da comarca volverán a verse as caras no marco da preferente e da primeira Futgal, intentando remontar e ascender postos esta fin da semana. Dentro da preferente, o Cidade de Ribeira busca contrarrestar a súa caída co Santirso, co enfrontamento contra un dos equipos afincados na zona perigosa da clasificación, o S Depol. Actualmente, os ribeirenses atópanse duodécimos na táboa xeral con 11 puntos, e é que nestas últimas semanas obtiveron máis derrotas que vitorias, pero iso non os frea. Este domingo xogarán de visitantes no campo de fútbol municipal de Pol ás 12 da mañá. O equipo da Puebla, en cambio, agarda un posto por riba con 13 puntos, os cales buscan ampliar contra o Cultural Maniños. No seu anterior enfrontamento tamén caeron contra o A de Miño, por 2-0. O partido, a diferenza que o de Ribeira, será como locais no campo de Ala Puebla, ás 4:30 da tarde. No caso do club de Dumbría, tamén xogarán como anfitrións e recibirán así ao equipo líder da Liga, o S de Negreira, o domingo ás 4 da tarde. No seu caso, atópanse novenos na clasificación xeral cun total de 15 puntos. Xa na primeira Futgal, o Unión buscará seguir pola senda das vitorias co seu enfrontamento contra o S de Amanecer, rival que se atopa pola zona baixa da táboa. Nesta ocasión, os rianxeiros xogarán como visitantes no Grove este domingo, ás 4:30 da tarde. A situación do banqueiro do Valiño é moi distinta, e é que se atopan en zonas baixas da clasificación xeral. No caso dos primeiros, agardan nun 15º posto e esta fin de semana buscarán sumar puntos contra o Campo Lameiro, quenes, en contraposición, se atopan nun 4º posto. E no caso dos crucenses, quenes agardan antepenúltimos na clasificación, veránse as caras na casa contra o AT Cuntis. No grupo 2, o Esteirana non está en mellor posición. Estes atópanse en último lugar na Liga cun total de 6 puntos. O seguinte enfrontamento será contra o Bizoño na casa, intentando así sumar puntos para polo menos saír da zona de descenso.